hoxe é o día da votación, é o día onde todos diremos que Galicia de futuro queremos, e eu, bueno, desde o Partido Socialista, ademais, que fixemos unha campaña tan propositiva, tan en positivo, animando hoxe a todo o mundo que saia a votar para decidir o futuro de Galicia, para esa Galicia que queren, para esa Galicia que avance e, en definitiva, sumar nesta verdadeira festa de democracia que é hoxe o 18 de febreiro, cando todos os galegos e galegas teñen que chamar, están chamados ao voto e están chamados a decidir esa Galicia de futuro que queren. Así que ánimo, eu animo a todo mundo a que saia a votar, que co seu voto, como marcan a historia, hoxe é un día histórico para Galicia e eu quero que canta máis xente mellor participe dese día histórico e participe da historia de Galicia, pero sobre todo do futuro de Galicia. Ilusionado, como ves? Moi ben, eu vexo, eu teño moi boas vibracións, pero bueno, xa o veremos despois das 8, porque ora xa queda pouco, por tanto, émolo saber moi pronto. Pero teño moi boas vibracións eu, en relación con este proceso, con estas eleccións. Como é que vai ser o resto do día? Pois a xornada vai ser normal, o que é unha xornada matutina de domingo, e despois, lóxicamente, me achegarei a sede do noso partido en Santiago, onde seguirei todo o fin da xornada electoral e, portanto, o escrutinio desde ali, desde a sede do partido. Pero, bueno, a xornada normal de calquer galego galega nunha mañá de domingo, visitando, lóxicamente, os compañeros e compañeros que están nas mesas, os axentes que participan no proceso electoral, que moitas veces ninguén se acorda deles, pero no tocante a normalidade, pois absolutamente normal nesta mañá de domingo para un galego, para unha galega.